Escoitas Radio Caldas no 107.4 da FM. A túa radio, a radio de todos. Radio Caldas. Escoitas Radio Caldas no 107.4 da FM. A túa radio, a radio de todos. Radio Caldas. Bueno, hoxe temos aquí nos estudios de Radio Caldas a Álex Fernández Pérez, un veciño de aquí cerquiña de Meaño. Charlaremos sobre ovnis e bestias atmosféricas e nos preguntaremos que son as bestias atmosféricas, se existen os ovnis ou non. Cada un ten a súa opinión. Eu, particularmente, si o creo. Hola, Alex, bons días. Bons días, César. Bueno, o motivo de que hoxe estés aquí con nós é precisamente porque eu vin uns vídeos en cual, pues, presuntamente, vamos a decir presuntamente porque sempre que se ven vídeos así de ovnis e de cousas extrañas aí no ceo, pois sempre son grabados desde moi lonxe, normalmente con un teléfono, porque te aparece en ese momento, claro, o que estás vendo no ceo e dis, ostras, que será eso? E posta a gravar, evidentemente as imaxes solen ser bastante malas, defectuosas, non? Ti me mandaches os vídeos que grabaches ti, ademais, de que presuntamente, vamos decir sempre presuntamente, porque sempre hai moito escéptico, e uns poden crelo, outros poden non crelo, cada un que opine o que lle dé a gana, pero ti que viches, pois, un ovni, un obxecto volador non identificado, eso é un ovni. Ti que viches a veces, vamos a ver, ti en principio levas seguindo isto de ovnis bestias atmosféricas destas cousas que están en outra galaxia, digamos, non? De que nos visitan, e eres un bastante seguidor dese tipo de actos, no? De feitos. Sí, a verdade é que, bueno, no tema dos ovnis e da vida extraterrestre sempre me fixen preguntas xa desde que era ben pequeno. No tema das bestias atmosféricas, cando tuve o meu avistamento no ano 2021, o 25 de xullo, apenas tiña información de eso. De feito, puxenme a investigar o tema das bestias atmosféricas moito a partir do avistamento que tiven, porque no avistamento que tiven a min non me pareceu para nada que fose un aparato tecnolóxico, é dicir, un ovni, no meu caso. Perdonales, ti concretamente que foi este día 25 de xullo de 2021 que foi que viches a primeiro ovni, non? Ovni ou que fora? Besta atmosférica. Para ti, explícanos que é unha besta atmosférica, que te chamas besta atmosférica? Pois chamolle besta atmosférica, vamos a dicir, as supostas, aunque eu teño bastante claro, criaturas que viven nas capas altas da atmósfera, que poden ser hipotéticamente, no meu caso, gaseosas, probablemente porque tiña apariencia de un gas, pero despois, según outros estudos que vin sobre por exemplo, da Universidade de Harvard, investigadores de Universidade de Arizona e outros investigadores que falan de plasmas na termosfera, que é a cuarta capa da atmósfera, por altura. É unha capa que está a moita temperatura e que vai desde os 80 km, que é onde finaliza a mesosfera, que é a terceira capa, hasta prácticamente casi 1000 km. E aí, supostamente, hai condicións para que o plasma se desarrolle, de feito é plasma natural, pero que pode dar lugar ao que estes investigadores chamanlle previda na termósfera. O que eu vin, vou a contar o meu avistamento. Sí, porque ti me mandaches o vídeo, eu teño o vídeo aquí, ademais que me mandaches ti,
Bueno, si se ve efectivamente unha luz así como verdosa alargada. Sí, é toda alargada, que pode levar a varias interpretacións. Eu, por exemplo, tamén digo unha cosa, que eu tamén vin no ceo 3 puntos que iban pues un detrás do outro no ceo, fai uns meses tamén, que me chamou a atención, e depois resulta que eran 3 satélites que habían mandado a atmósfera. Elon Musk, exacto. Entonces eu, desconocendo eso, me digo, ostra, que é aquilo, 3 ovnis seguidos e tal, non? Pode ser que a mellor que ti viches esa luz verdosa alargada que temos aquí o vídeo, pois fora quizá a mellor tamén pode ser que fora algo deso. Eu creo definitivamente que non, porque ademais eu sí que vin o Starlink máis veces, viría sobre 2 ou 3 veces, e non se parece, porque para empezar, o avistamento que vin eu durou 20 minutos, o Starlink dura menos, non sei exactamente canto, pero é unha, como ti dis, uns puntos que atravesan o ceo e dan unha volta alrededor e desaparecen, pero non dura 20 minutos. Eu vino, por eso teño vídeos e máis fotos, que unha foto que me saleu mellor que o resto, por eso teño, bueno, aunque sí que será algo borroso porque tiña un Xiaomi 8 e claro, pero ben, o que vin eu é eso, unha luz verde alargada que movíase en paralelo no ceo. Non podo dicir con exactitud a que altura estaba, nin moito menos, porque é moi complicado de saber, pero sí que podo dicir outro dato moi importante. O ceo estaba despexado, só había unha nube, en esa nube a luz verde esa alargada, que eu polo súa similitude chamínlle cigarro verde atmosférico, porque parecía un cigarro, o que facía era encollerse cando entraba na nube, estirábase a sair. É dicir, cando pasaba detrás da nube, entraba, digamos, de unha maneira alargada, sí, encollese como se encollía, e víase como volvía a estirarse xusto a sair. E iso durante 20 minutos estuveches vindo ese... Estuve vindo eso, exactamente. Eso avisamento, sí. Podería ser un ovni ou podría ser un gas? Claro, eu creo que é un gas, pero un gas vivo. Unha besta atmosférica. Porque un fenómeno natural non hai ningún... A tanta altura é imposible. Non hai ningún dato sobre un fenómeno natural parecido. A xente quizás podría pensar en aurora boreal, pero é moi difícil, moi difícil. Por que? Porque, bueno, sí que se poden ver aquí se hai tormentos solares ou esas cousas, pero non teñen esa apariencia tampouco, nin se moven así en paralelo, nin coins, nin se estiran. Eu, que conste que non sabía isto de bestias atmosféricas, o que era, o que significaba, bueno, hai que ir a Google, en sí. Google, pues efectivamente, estuve lendo que son as bestias atmosféricas, e hai moita xente estudiosa deste fenómeno, destas bestias atmosféricas, que son como os gases con vida, como se foran, aquí o define así como un ser vivo, pero sin alas ou algo así, pon, ¿no? Sí, en Wikipedia, pon, exactamente. Estuve lendo deso, efectivamente, hai xente de moito nivel que está estudiando o que son as bestias atmosféricas. Moita xente está demostrado que os ovnis existen. Está demostrado, hai fotos de platillos volantes ou de ovnis, non só aquí, sino no sitio que máis aparecen no mundo é Estados Unidos, é onde máis visión de ovnis se ven, tamén en Europa, pero hai moita xente con é moi escéptica a creer en isto de ovnis e de fenómenos extraterrestres e todo isto. Eu particularmente decía antes, eu creo que hai algo aí arriba que nos estará observando igual que nos podemos observarlos a eles, non o sei, non? Pero nunca se pode decir, ou por lo menos nos han demostrado ou nos han dado a ver, mira, aquí hai un ovni, aquí hai un extraterrestre, míralo. Por que non se fai eso? Si por exemplo Estados Unidos, que din que ten
naves extraterrestres que tal, que ten incluso pois extraterrestres como personas físicas, pois por que non mostran pois na televisión que salga, mira, aquí hai aquí está un platillo volante, este é un ovni, porque non salen con eso. Entonces eso fainos facer así un pouco dubidosos dese tipo de actos, non? Sí, iso dixo, por exemplo, fai creo que un par de anos, ou non sei se mesmo ano pasado, bueno, David Grush na audiencia de Estados Unidos no Congreso, que había ovnis recuperados seres vivos non humanos, non? Bueno, eu eso de seres vivos non humanos recuperados quizás con forma antropomorfa, non? Igual, non sei exactamente a que se refire, porque eu eso descoñezo, pero cóstame de creer un pouco. Eu non sei mesmo, non o sei, se será unha maniobra de distracción respecto a outras cousas que pasan, como das bestias. Eu sí que creo no fenómeno ovni quizás como uns drones enviados de unha civilización extraterrestre quizás avanzada noutro lugar, ou un robós, porque é máis fácil facer eso que pilotar unha nave hasta aquí e despois non e despois, por exemplo, está un científico que se chama A.B. Loeb, que no 2017 descubreuse o primer asteroide, suposto asteroide interestelar, que tiña unha forma alargada tamén. E eso di el que poido ser porque estaba lexos, pero detectábase lexos da Terra, pasado polo sistema solar. E dicía el que podía ser unha nave porque brillaba algo como se fora metálico, cousa que non saben facer os asteroides, e porque cando chegou a órbita cercana ao Sol acelerou. Entón, e despois ese señor, ese científico de Harvard, está tamén investigando dous posibles objetos que caeron no océano, que posiblemente ven doutro sistema solar, un caeu no Pacífico e outro no Atlántico. El está agora co Pacífico. Eu nesas cousas sí creo. Despois tamén creo que efectivamente hai xente que ve ovnis como posibles drones ou quizás algo máis, sí. Pero afirmacións extraordinarias requeren probas extraordinarias. Hai xente que di que é contactada, outra que aducen. Eu nesas cousas costame máis. Eu cando tuve en ese avistamento desa luz verde alargada non sentín sorpresa, pero eu enseguida me din conta de que pola maneira que facía, que entraba na nube e saía. Por certo, o avistamento foi de 11:20 a 11:40 da noite, esos 20 minutos que comentaba antes, e produceume sorpresa. Non se comunicou comigo nin nada destas cousas raras que din algunha xente. Víchela pasar e desapareceu. Non mo vin desaparecer no momento que non sei o momento que desapareceu, porque ese momento tampouco sei exactamente o momento que apareceu. Sí que é certo que estaba mirando as estrelas, xireime e aí estaba. Mellor levaba un minuto máis ou dous, pero sobre 20 minutos. Non o veches desaparecer? No momento de desaparecer non o vin, nese momento non. Viches algunha vez algún tipo máis deste tipo de fenómeno, de algún ovni, aparte deste que estás dicindo ahora, desta luz alargada, sí, verdosa? Unha vez vin varios puntos no ceo que podían ser satélites, pero iban en fila. En Starlink tampouco, eso sí que non era, porque iban bastante separados, iba atravesando non estaban como interconectados. Iba 1, 2, 3, eran bastantes. Pero non o sei, Eu o que che digo eso, eu vino tamén, pero vin 3 puntos, sí. ¿No? Aparte iban... Sí, e despois sí que teño fotos de outras cousas raras que captou o meu teléfono móvil
similar en textura, composición ao que vin do que eu penso casi con total seguridade que é unha bestia atmosférica. Teño aquí unha camiseta que me fixen a partir de esas fotos que podo ensinar aquí para que a xente fágase unha idea do que estou a falar, e tamén outra co cigarro verde ese. Eu vi que é unha foto do vídeo que me mandaches tamén, dese cigarro, chamémoslle cigarro verde, non? A mí tamén me chamou a atención porque a mí non me parece en ese vídeo, inda que está así moi lonxe grabado cun móvil, si foran os puntos estes famosos que falamos de Helios Merx ou como se chama, Helios Mars, dos satélites que le está enviando, pois saldría, sin embargo. Pois estas son as 6 cousas, bestias, por decirlo de alguna maneira, porque é moi raro. A min pareceme que isto non é un desenfoque do teléfono, porque eu isto sí que non o vin. Esta ten fecha do 2017, que parece así como unha medusa. De feito, vense aquí como uns puntos rojos. Se se fija moito a xente, non sei se ves aquí máis ou menos, un punto aquí rojo, que parece como un apéndice ou algo así, ou como algo que este outra criatura que este aí clavada a isto blanco. Isto é do 2017. Isto ten forma como así de fantasma ou algo así. Parece un gas ou algo así. Un fósforo, todo parece un gas. Estas 6 fotos tamén as captin eu. Eu estuve mirando, pero non as ven a simple vista, porque dicen que estas cousas a veces poden cambiar de luz visible a infrarroxo, sobre todo, outras longitudes de onda, quizás. Eu estuve mirando en internet fotos sobre bestias atmosféricas tamén, estuve mirando tamén, efectivamente, algunhas desas tamén se ven moitas, porque esa camiseta que tes, que é a foto do que ti viches, do cigarro verde que chamamos, non? O cigarro verde, aquí está disminuído, esta línea de aquí, o sea, está casi tal cual como o vin eu. Aquí está un cable da luz, un muro aquí, unhas farolas, aquí está a línea verde. Esa línea verde ti a veías mover, non? Se veía mover, pero moi rápido iba, non? Non iba moi rápido, non, iba como a un ritmo constante. Aquí está, a ver, ampliada. Aí se ve mellor, sí. Sí, aquí está ampliado co círculo que pasa a señalar. Non movíase a ritmo constante, sí. Esa podría ser, según ti, unha besta atmosférica. Sí. Hai tamén outros datos sobre bestas atmosféricas que penso que é interesante comentar. Por exemplo, hai un fenómeno que se chama gelatina estelar, ou jalea de estrellas tamén lle chaman, que é como unha gelatina blanca que a veces vese nos campos, e eso non ten actualmente explicación científica segura. Hai xente que dice que pode ser un hongo, pero non está determinada a especie nin nada, e eso relacionase moito con isto, con as bestas atmosféricas, como posibles restos que caen do ceo. De feito, eu vin un vídeo en YouTube de unha persoa que aquí en Galiza, no Castro Porneiro, na Coruña, puido ver eso, gelatina de estrellas, estuvo ali mismo ao lado. Hai un vídeo en YouTube que é así. Pues é no de buscar, porque eso non lo vi, ¿no? Está en YouTube. Sí. Despois hai incluso astronautas que nas primeiras misións da NASA, por exemplo, no Mercury, John Glenn, un dos primeiros astronautas da NASA, que despois foi senador, pois falaba dunhas luciérnagas que estaban na termósfera, que é a cuarta capa da atmósfera,
A atmósfera ten 5 capas. Troposfera, que é hasta onde chegan os avións, 11 km de altura, hasta aí chega a troposfera. Logo está a estratosfera, de 11 km a 50, continúa a mesosfera, 50-85, continúa a termosfera, que é onde veu John Glenn eses supuestas luciérnagas, que agora chamou así porque emitían luz, non? Despois hai outro astronauta que tamén dos primeiros, que se chama Franklin Musgrave, que dice que veu tamén na mesma capa da atmósfera, porque eso ainda non está no espazo, unha cousa que tiña forma de serpiente. Home, está demostrado que pilotos de aviación, incluso militares e de aerolíneas, pues din que moitas veces pues, se lle pon algunha nave cerca ou que a ven. Si, naves, e incluso na Segunda Guerra Mundial había avistamento de luces que chamaban Foo Fighters, como unha banda de música que tal. Foo Bender, creo, Fuego, no Fighter, Foo Fighters, Fuego de Luz, bueno, acercábanse esas bolas aos avións en plena Segunda Guerra Mundial. Pero hoxe en día tamén, incluso, sí. Xa te digo, antes de estar falando contigo, onte pues me dediquei a informarme un pouquiño máis sobre isto, destas atmosféricas, ovnis, avistamentos e tal, inda que xa moitas veces se había visto, pues bueno, onte para lembrar un pouquiño e tener un pouco máis fresco para falar contigo, pues vi moitísimas imágenes de pilotos de aviación civil, de Ryanair ou calquera destes, ou de AENA e tal, pues que sí, din, que estamos vendo unha nave que ven paralela a nós ou cerca de nós, que están vindo eles cos seus propios ollos. Eso quer dicir que algo ten que existir. Pero me sigue chamando a atención de que todo isto, de que un piloto de aviación, un piloto militar de un caza, por ejemplo, que tamén din que os han visto, de que digan, hemos pillado un e aquí está. Iso é moi complicado, porque de tratarse, na suposición de que se tratase de unha civilización extraterrestre que efectivamente nos este visitando, chegar aquí de tan lexos, que dicir que ten unha tecnoloxía máis avanzada que nós, é o que di todo, bastante máis avanzada que nós, porque nós de feito o máximo que chegamos en vehículo foi a Lúa, e eso non ten comparación con que a Lúa son 300 e pico mil kilómetros de distancia, non ten comparación con a estrela máis cercana a nós, está a 4 anos luz, que é a Próxima Centauri. Un ano luz son 8,5 billóns de kilómetros con B. Entonces, billóns, sí, con B. O sea, hai que pasar polos miles de millóns aínda para chegar aos billóns. Está. É unha locura, non? É que para o noso conocimiento de ser humano, non sei. Só hai unha... Recorrer, te imaginas unha nave, que combustible ten que ter para recorrer? Só hai unha suposta tecnoloxía, pero non está nin moito menos construída, só está imaginada, que é o motor Warp. Despois, o resto de hipótesis de naves non chegan a nada da velocidade da luz, que a velocidade da luz son un ano luz, 8,5 billóns de kilómetros, son o tempo que tarda a luz en recorrer un ano. O sea, por exemplo, en un segundo luz serían o que a luz tarda en un segundo, que son 4 voltas a Terra, máis ou menos. Por eso temos electricidade instantánea. Entón, o motor Warp é un aparato que supostamente podría curvar o espacio-tempo de diante para atrás da nave, pero é a proposta dun físico que se chama Miguel Alcubierre, que a saber cando se pode realizar. A mí esas cosas me parecen tan de ciencia ficción. E digo sinceramente, non sei, de que unha nave extraterrestre, en este caso, que poda recorrer X billóns de kilómetros para chegar aquí, eso non anda ni con gasolina, ni con queroseno, ni con gasoil. Como chegas aquí? De feito, os astrónomos non usan gasolina nin gasoil, usan outros
combustibles, non sei ahora mismo cales, pero usan outros. Home, para chegar á Lúa, que son 300.000 kilómetros, tamén tens que ter un combustible, non sei. E robós a Marte tamén que mandan, e sondas. A sonda máis lexana que temos é a Voyager. Está nas aforas casi do sistema solar, pero ainda... Pero como andará por enerxía do sol? Porque é imposible. Ten que andar con placas solares ou algo para chegar a donde estás a... É que a mí son cosas que me son tan non máis podo imaginar. É unha combinación de traballo entre enxeñeiros, físicos e de todo. Sí, que é de admirar que está moi lonxe do noso alcance mental, porque eu xa chegar á Lúa e recorrer 300.000 kilómetros, dixi, Dios mío, que haber aí nun cohete deses para chegar a... Pero bueno, o que diste, é unha combinación de enxeñería, de científicos, e que son cabezas super... Eu animaría, se alguén está aquí escoitando, a que se investigaran máis as capas da atmósfera, sobre todo a mesósfera, que a terceira, a que quizá está máis inexplorada, sen dúbida. Porque está máis inexplorada? Porque aí os globos atmosféricos non chegan. As ondas espaciales están máis arriba, os satélites e todo eso. Porque creo que efectivamente existen realmente as bestas atmosféricas, como non son eu o único que vin eso, como xente normal que tamén o viu. Eu mirei, comentei algunha vez por algún vídeo de YouTube cando saiu o estudio dos plasmas na atmosfera que comentín antes, e comentín o meu avistamento por YouTube. E houve xente que comentou tamén que vira algo parecido, por non dicir que a verdade, nun comentario que me saiu, que eu lín, que un veu prácticamente o mismo que eu. E despois, os astronautas, por suposto, non é un tema moi coñecido, o das bestias atmosféricas, pero hai xente que sí que experta ademais, Carl Sagan, un científico moi famoso que dixo que había en Xúpiter, imaginou el, non na Terra, pero bueno, organismos flotadores que aproveitan as bolsas de gas para flotar pola atmósfera de Xúpiter, unha hipótesis del, porque isto xa ten anos, o das bestas atmosféricas. Flotadores, nadadores, que con alas ou unhas estruturas parecidas a alas, non como alas de páxaros, sino como gaseosas. Como gaseosas. Sí. Van polo aire, outros que caen. É un tema moi complexo. A verdade, eu podo dicir o que vin a contar estas cousas, porque despois gustoume, non? O que vin é o que pensín, pero fai falta máis xente que... Home, si ti, como estás nombrando, científicos de alto nivel, superconocidos, de Universidade de Harvard e tal, están estudiando este tipo de cousas, se supón que algo hai. Na termósfera, sí. Eu penso que o que vin eu vende máis, un pouco máis abaixo. Eu teño unha gran dúda, que é se a nube que vin é unha nube mesosférica. Eso que quere dicir, a nube mesosférica é a nube máis alta que se pode ver. Pero eu, coa foto que teño, tamén, se houver algún meteorólogo que pudera dicirme, pero eu non sei se esa nube está a 80 km de altura, que é o que está unha nube mesosférica, unha nube polar, chama mesosférica polar, ou se é unha nube estas rasas que está bastante rasa, sí. Iso serviría para saber, porque como dixen antes, en collas estirábase dentro da nube, valdríame para saber se estaba a moita altura ou se estaba a baixa altura. Se estaba por diante da nube, pero ti dis que se metía por detrás da nube. Metese por dentro. Por dentro? Por dentro, sí. Entraba e saía, iba hacia ela, movéndose en paralelo polo cielo.
Home, eu, a verdad, a mí me encantaría ver un día un fenómeno dese tipo, me chama moitísimo a atención. Pasa que sei que creo que algo aí arriba, que hai vida aí arriba de outro nivel, que eu creo que simplemente nos observan porque dirán, bueno, a Terra tal como están facendo xa se destrue sola, para que vamos a invadir, como digo eu. Se o ser humano xa está destruindo, vamos a esperar para non entrar en guerras, digamos, ¿no? Porque algo ten que haber, algo ten que haber. Non sei se nos algún día chegaremos a ver unha nave aquí que pare aí na Tafona, que aterriza aí e diga, mire, señores, non sei. Pero bueno, estes tipos de avistamentos se levan moitísimos anos pois aparecendo e con moitísimos testigos, e non como diste o a xente normal como nós que anda por aí pola rúa e ve, non, científicos, estudiado, naves militares que viron moitas. Mesmo podía tamén contar un caso que houbo en Évora, Portugal, sobre un ser. O sea, primeiro apareceu no ceo de Évora, en Portugal, como unha esfera que viu xente. Logo despois, mediante un telescopio, según vin esa historia, apareceu unha cousa parecida a unha medusa, parecido que teño a quinta, este que tiña negro aí. Sí, que teña un negro. Sí, algo así. E empezou a caer, o que comentei antes tamén, gelatina do ceo. Entonces caeu bastante. Entonces foron ali científicos a analizala. Foron os científicos a analizala. E levarona ao laboratorio. E resulta que esa gelatina, aparentemente, a simple vista non tiña nada, pero cando meteron ao microscopio viron células como estruturas así, con tamén apéndices, así, unha cousa redonda, con parecido a pulpos incluso, de 4 milímetros de tamaño. Seres vivos. Sí. Que dice, serán bacterias ou algo, bueno, bacterias non, porque mide 4 milímetros, será algún organismo que viva nas capas altas da atmósfera, ou da atmósfera en algún sitio, bueno. Entón, claro, o que máis sorprendente foi que medía 4 milímetros, ejercía moita presión, como se tuvera moita forza. Creo que era o dato 350 gramos, que é unha barbaridade para algo de 4 milímetros, casi, medio kilo, casi. Entón, eso foise diluindo co tempo, pero guardaron as mostras no laboratorio da Universidade de Lisboa. Non se sabe por qué. Donde tienen esa mostra, xa supoño que xa escribían algún artículo científico, algo así, queimouse. O laboratorio onde tiñan a mostra queimouse, sí. Curioso, non? Curioso, pero así está as crónicas deses sucesos. Pero bueno, está registrado, de que eso existía, de que pode haber un ser vivo. Eso non deixa de ser vivo, unha célula, unha molécula, tal, son seres vivos, están aí, quer decir que aí arriba ten que haber vida, en algún sitio na atmósfera ten que haber vida. Claro, hai como eu penso que está cerca, a ver, estamos cerca de dar a noticia de vida extraterrestre, se non é por A, é por B. O Adán, penso eu, hai misións a lunas do sistema solar, como Europa, Encélado, Titán, donde pode haber vida, tamén en Marte, pero debaixo da Terra. O Adán, por algunha firma de algún exoplaneta que está fora do sistema solar, pero co James Webb, que saleu un telescopio moi grande, pode detectar a mellor algún composto químico relacionado coa vida, incluso algunha tecnofirma, que iso xa máis difícil. Ben de un deses lados, penso eu, que a primeira noticia vai ser algo oficial da NASA ou de algunha agencia, vai ser unha forma de vida non intelixente, claro, pero eu penso que primeiro vai dar esa noticia
eu penso que o que viña na atmosfera son como algo diferente, pero equivalente a animais, a plantas, pero gases. Non sei de que bioquímica están feitos. O sea, non sei se están como nós feitos de carbono, que nós estamos, biológicamente somos agua por dentro, para que se me entenda. Estamos feitos de carbono, oxígeno, os compostos da vida, vamos. Con agua, pois esas cousas poden estar feitas tamén de carbono, pero mellor non teñen ADN como nós, teñen outras formas de reproducirse. Como se alimentan, preguntará algunha persoa se hai ese ecosistema. Pois ben, hai xente que di, como incluso biólogos como Ivan T. Sanderson e outra xente, que poden alimentarse de cousas parecidas, de electricidade mismo, ou de compostos electromagnéticos que hai na atmósfera, ou incluso depredar unhas sobre outras tamén, non se sabe eso, pero eso sería unhas posibles formas de alimentación. Isto é un tema que daría para estar falando todo un día, porque eu destas cousas que me estás falando, a gelatina de estrellas, el motor War, para mí estamos hablando todo, como se suele decir, a chino, porque claro, non controlo desto, nin entendo desto, pero sí te aseguro que isto me está mostrando certa inquedanza. É bueno mirar, porque me gusta saber tamén destas cousas, de que lín a veces temas ou libros incluso sobre fenómenos extraterrestres e todo isto, sempre queda esa dúbida. Dice, bueno, se existen, quero velo, que mostran a xente, sempre te queda esa dúbida, e a veces ves cousas en internet, en YouTube e todo por aí, que xa non sabes se é un montaxe ou unha realidade, entonces te queda tamén esa dúbida, porque hoxe en día podes volver se hasta se dubidaba de que chegara o home á lúa porque fora un montaxe, que non sei que, a sombra, como se move pero todo iso ten explicación. O sea, da lúa ten explicación. Hai xente que dice que sí, que foi feito nun plato de televisión, sí, e todo iso, ou que, non sei, pero eso de que todo ten a súa... Eu creo que efectivamente que foron a lúa, evidentemente, foron a lúa, porque non se volve, quizás sea polo presuposto. De feito, esta misión Artemisa dentro de... está programada para o ano que ven, creo. Para pisar a lúa outra vez? Sí, primeiro un voo orbital e logo volver a pisar a lúa, pero retrasouse outra vez. Supoño que será por económico, porque efectivamente planease chegar a Marte despois da lúa. SpaceX, o de Elon Musk outra vez, que é un home multimillonario, pouco a pouco ir, que eu creo que é máis importante que eso, efectivamente, resolver problemas de aquí da Terra, sí, como moitos que hai, non? Sí. O cambio climático, a fame, sí. Sí, esas cousas, pero bueno, tamén está ben mirar para... Sí, pero bueno, hai primeiro un problema máis importante que resolver aquí na Terra, que pisar a Lúa, a Marte ou a donde sea. Exacto. Con respecto a xente que vive dele, que estudia eso, non? Pero bueno, o que ti apuntabas, cambio climático, fame, eu creo que se podía gastar os cartos máis en resolver ese problema que en ir á Lúa, que tamén está moi ben, pero creo que é primeiro. Alex, a verdade, hoxe falando contigo me resultou super interesante. Xa che digo, xa me deixaches puntos aquí para que eu lea, sí, porque xa che digo, son cosas que sempre crean certa inquietude, certa inquedanza, e tamén é interesante sabelo. Nós desde aquí da Radio Galega darche as gracias porque os estés aquí, porque creo que este é un tema moi interesante, un tema moi, digamos, depende para quen crea ou non. Uns dirán, estarán escoitando e dirán, boa, esos son tonterías. Outros dirán, ostras, pois é interesante. Cada un que opina o que queira. Hai vida aí arriba ou non? Non sei. Cada un que opina o que queira. Uns creen o que ven, outros o que din. Entonces, cada un que cree o que queira creer. Alex Fernández Pérez, moitísimas gracias por estar hoxe aquí, a verdade. Igualmente, un placer. E, bueno, eu apuntoche para que algún día máis, porque eu hei de mirar todo este tema de ovnis e bestes atmosféricas e tal, e cando eu teño un poquinho máis de información me gustaría outro día falar contigo e falar un poquinho, estendernos máis sobre puntos máis concretos, porque vexo que estás bastante enterado deste tipo de cousas. É unha cousa que me chama a atención. Tes na sudadera,
tes aí apuntado latitud norte 43 grados 31 minutos 42 segundos. Que é eso? Unha sudadera que cumprín, que isto parecen estrelas e tal. Isto creo que busquei, non sei, ahora que me acordo, é simplemente onde se fabricou a sudadera, non ten máis ciencia. Le chamaba a atención, dice, bueno, era un sitio donde el vive ou que sei, non? Xa che veo así logo, non? Porque estaba mirando e digo, ostras, déxame preguntar. Bueno, Alex, repito, moitísimas gracias por estaros aquí en Radio Caldas. Estaremos en contacto para outras ocasións, que me gustaría falar contigo tamén deste tema, e a xente seguramente tamén lle interesará a outros que din, ostras, nunca parei a estudiar isto, a ver isto, a escoitar isto, e gracias a ti hoxe estamos aquí na radio para falar deste tipo de ovnis, bestas atmosféricas e de cousas extrañas por estudiar aí, máis alá da lúa que está aquí arriba. Moitísimas gracias, Alex. Gracias. Radio Caldas.